Ola, son Marco Coats, benvidos ao meu canal Marco Coaching. Hoxe estou aquí en Rábade, no pabellón de deportes, aquí no polígono industrial do Canto da Rana, que é un pabellón moi bonito, moi ben feito. Como vamos ver, vou dar unha volta camiñando ao redor del. É un pabellón non moi antigo, pero si cunha construción moi mítica, de pedra, de grandes pedras, de granito, de columnas, bueno, que neste caso son de cemento, pero columnas así tipo greco-romano. É un pabellón moi feitiño, moi bo para o deporte, que por desgraza está bastante abandonado. Aquí no polígono do Canto da Rana, que cada vez está deixando a este pabellón, a este hermoso pabellón, a esta fermosura de construción deportiva, están a deixando no abandono, porque non se deixan de habituar parcelas para a explotación industrial, e o deporte pois está caendo no abandono. Xa non tiñamos moito sitio porque é un pabellón pequeniño, e ao mellor pois xa algunhas naves que construíron aquí moi cerca dela, ao lado, podían usarse para pistas deportivas ou para canchas de básquet ao aire libre tamén, ora no verano, de tenis, voleibol, botar un pouco de arena e facer unha pista de vólei playa. Sería ideal para que este pabellón deportivo non se abandonara, en lugar de que sexa un lugar decadente, que sexa un lugar próspero e saludable para o medio ambiente. Como podemos ver, está aquí apartado ao lado do polígono. Hai moitas naves, están construindo naves de camiones, de transportes, de cousas que non son do ámbito deportivo, e cada vez están deixando máis miúdo a este pabellón, a este hermoso pazo de deportes, esta fermosura de construción. Están deixando pois abandonada ou decaendo, sen desarrollo, que como debería. Ao ser un pabellón deportivo, pois fomentar o deporte ao seu arredor, e non pola contra o que está pasando é que están cada vez facendo máis parcelas industriales, e o pabellón está quedando pois obsoleto. Pareceme unha cousa decadente que podemos evitar se a xente nos damos conta que facer deporte é unha necesidade primordial. Tendo joias como este pazo de deportes, é unha pena que se estén construindo naves industriais, que se estexan preparando parcelas para que aparquen camións, en lugar para que aparquemos os ciclistas, ou para que boten unhas pachangas ao aire libre os deportistas. Por eso, hoxe, en lugar de facer ejercicio, como suelo habitualmente facer no canal, solo vou dar un par de voltas camiñando ao redor deste pabellón, para que non caia no abandono, e ao contrario, que sexa querido pola xente, que a xente se acerca ata aquí a facer algo de deporte ou camiñar simplemente, moi saludable, para que nos deamos conta de que podemos revertir esta situación do polígono do Canto da Rá facendo deporte por aquí. Eu creo que promovemos máis que as parcelas que se están habituando ao lado deste pabellón sexan para o ámbito deportivo e non para o ámbito industrial. Con isto quero decir que
que xa sei que este non é o único pabellón que está caendo no abandono, porque a sociedade cada vez é máis consumista e menos deportista na práctica ou no feito de facer deporte, non deportista de ver a Champions League, os Xogos Olímpicos, apostar sentado no sofá, eso non é facer deporte. Facer deporte é, pois, camiñar un pouco por aquí ou facer senderismo, hai camiños, eu moitas veces tamén vou por uns camiños destos bosques á casa da miña abuela, e o que me dá realmente pena é que cada vez este pabellón este máis marginado polo uso das parcelas que lle dan no ámbito industrial en lugar de un ámbito deportivo, como deberamos darlle ao redor do pabellón, un uso máis deportivo e menos industrial. Así que con isto hoxe vou tomar o día de descanso para meditar sobre este tema que me parece de vital importancia. Bico, ata logo.